Hai moito tempo, nunha galaxia moi, moi lonxe. A Guerra das Galaxias. Terceiro episodio. A vinganza dos Sith. Guerra. A República desmorónase baixo os ataques do despiadado Lord Sith, o Conde Dooku. Hai heróes en ambos bandos. O mal está por todas partes. Nunha contundente xogada, o diabólico líder droide, o General Grievous, irrompeu na capital da República e secuestrou ao canciller Palpatine, líder do Senado Galáctico. Mentres o exército droide separatista trata de fuxir da capital cautiva co seu valioso refén, dous cabaleiros Jedi lideran unha misión desesperada para rescatar ao canciller cautivo.